rebaixa do IBE da luz e do gas natural desaparecerá o vindeiro 1 de xuño. O Goberno deixará de aplicar esta rebaixa porque considera que os prezos se moderaron. De momento, as axudas fiscais á gasolina e ao diésel mantéñense ata o 30 de xuño. O Hospital do Salnés cumpre 25 anos. Esta tarde celebrouse un acto conmemorativo no que o presidente da Xunta puxo este centro hospitalario como exemplo do éxito do modelo comarcal, apostando pola proximidade e a excelencia. Desde a súa apertura multiplicou por 3 o seu cadro de persoal e incorporou servizos de oncoloxía para evitar que os pacientes desta área sanitaria se teñan que desprazar. Santiago celebra hoxe o Día Grande das Festas da Ascensión. Se cadra a máis popular e familiar da comarca compostelá. O día por momentos non acompañou, pero malia iso, a festa non decae. Moita xente na procura de troula. Boas noites. A partir do 1 de xuño volve subir o IBE da luz e do gas natural. O Goberno deixará de aplicar a rebaixa fiscal que puxo en marcha en marzo, o que suporá unha suba media no recibo de entre 8 e 9 euros ao mes. O que sí que se manteñen, de momento, son as axudas para a gasolina e o diésel. As facturas da luz e do gas serán algo máis caras a partir do 1 de xuño. O Goberno desactiva ese día parte do escudo fiscal que aprobara en marzo e que rebaixaba o IBE deses produtos do 21 ao 10%. Faino pola moderación dos prezos da luz e do gas que constatan os datos do IPC de abril. O decreto xa especificaba que se baixaban un 15%, como así foi, decaería automáticamente esa rebaixa fiscal. En este mes de abril se confirma que han bajado, es decir, que también están funcionando las políticas que han permitido tener, en este caso, una mayor estabilidad y una mayor soberanía energética que nos protege y habilita a que la electricidad sea más barata incluso en este contexto de guerra, por lo tanto habilita a que se desactiven esas medidas que teníamos en marcha. Sí que se manteñen ata o 30 de xuño as rebaixas fiscais aos carburantes, cuxo prezo segue subindo. O Partido Popular di que non entende a diferenza e pídelle ao Goberno que manteña a rebaixa do IBE da luz e do gas. Los dos productos energéticos que todas las familias necesitan y que son esenciales. En nuestra opinión, la rebaja del IVA, que fue pedida por el Partido Popular y que solo tardíamente incorporó el Gobierno en el Real Decreto Ley, debe permanecer al menos hasta el 30 de junio. O Goberno reunirase cos axentes sociais nas próximas semanas para estudar a necesidade de prolongar as axudas. Hoxe coñecemos o dato do IPC do mes de abril e precisamente a baixada do prezo da luz e do gas foron clave para conter a inflación. A taxa quedou no 3,2% o mes pasado, que son 2 décimas menos que en marzo. O que segue disparado son os alimentos, cos ovos case un 15% máis caros e a tenreira por riba do 13%. Terceira xornada de mobilización no sector do metal, segunda consecutiva, unha folga que volveu paralizar Vigo. Sindicatos e patronal reúnense mañá para tentar chegar a un acordo. Os profesionais do metal volveron tomar as rúas de Vigo este xoves en demanda de melloras nos salarios e nas condicións de traballo. Con todo, agardan que esta sexa a derradeira xornada de folga tras a reunión convocada para este venres pola patronal. Moveu ficha no sentido que nos chamou mañán a negociar, entón estamos á espera de se a atitude patronal vai ser a mesma ou vai a ser inmobilista como tuvo nas anteriores reuniones. Na huelga perdemos todos, perde a patronal e perden os traballadores. Entón, tense que dar cuenta que non só solicitamos subidas salariales, senón melloras de vida. O que non podemos pretender é que sea os propios traballadores que teñan que arriesgar a posibilidade de que a economía teña un rumbo cambiante extremo e que repercute directamente no seu salario. Desde o inicio da negociación estivemos escoitando todas as súas peticións, algunhas delas xa foron aceptadas e, dende logo, que estamos nunha posición totalmente de diálogo para firmar mañá. Cedemos a peticións que para eles son moi importantes, como pode ser o incremento salarial. En riba da mesa está un incremento dun 5% para este ano. En calquera caso, a patronal denuncia violencia exercida por algúns dos piquetes. Limitan o dereito dos traballadores e traballadoras do sector a poder acceder ao seu posto de traballo. Estas actividades de violencia non se deben nin permitir nin normalizar. De non acadarse un acordo, a folga retomaríase o martes 19 de maio, desta volta tamén na provincia da Coruña.
Falamos agora das perspectivas laborais para este verán. A empresa de colocación Randstad calcula que as empresas galegas crearán 50.000 novos empregos para a campaña deste ano, un 11% máis ca o pasado. Case a metade deses 50.000, uns 20.000, na provincia de Pontevedra. Os perfis máis demandados son os relacionados ca hostelería e o ocio. Continuamos falando de emprego porque seguen as conversas entre patronal, sindicatos e xunta para reducir o absentismo laboral. O conselleiro defende que as medidas que se tomen van respectar sempre o dereito dos traballadores a coller baixas por saúde. É unha realidade, tamén coincidimos todos, é unha realidade complexa, as causas son variadas, hai que traballar para comprendelas ben e temos que darlle unha resposta conxunta, multifactorial e o máis rigorosa posible, alonxarnos da demagoxia. Hoxe na súa visita a Santiago, aproveitando o día grande das festas da cidade, Alfonso Rueda confirmou a Borja Verea como o próximo candidato á alcaldía Compostela nas vindeiras eleccións municipais. É o primeiro candidato das grandes cidades en ser confirmado. Tamén en clave electoral referiuse Alfonso Rueda aos comicios que pechan o ciclo de autonómicas deste ano en España, os de Andalucía. O presidente da Xunta desexalle a Juanma Moreno unha vitoria con maioría absoluta que lle permita seguir desenvolvendo os seus proxectos e mellorando a comunidade. Desexolle que teña o éxito necesario para poder gobernar como gobernou a toda agora, como gobernamos en Galicia, respondendo ante a xente que nos dá a confianza mayoritaria, e maioría absoluta, para cumprir os nosos compromisos. Ca seguridade da Garda Civil no centro do debate político, o Goberno admite que a loita contra as mafias da droga é cada vez máis violenta. Un informe do propio Executivo alerta de que na zona do Estreito operan unhas 600 narcolanchas. Con esa mierda, con lo que tienen. Admite o propio Goberno, no Estreito os axentes pelexan contra mafias, pero avisa. Quiero dejarlo claro, no estamos impotentes. Mafias que cada vez corrompen mellor as institucións e coa última tecnoloxía e todo tipo de medios materiais. Só no Estreito operan máis de 600 narcolanchas. Porque el crimen organizado maneja cantidades ingentes de dinero, por tanto puede tener acceso a la última tecnología. Segundo a Fiscalía Antidroga, as organizacións criminais medraron un 32% só entre 2023 e 2024. A vicepresidenta segunda presiona o seu compañeiro de Interior. Y lo que necesitan es todo tipo de medios, de recursos para luchar contra esas grandísimas mafias. Estamos trabajando en ello, dotándonos de medios, no solo a nivel nacional, sino también internacional, colaborando. Un dos puntos que máis preocupa é o crecente recrutamento de menores por parte dos clans da droga, mesmo para executar asasinatos. Os fiscais que traballan na zona admiten que sen máis medios é imposible. Enjuiciar hechos de esta naturaleza 4, 5, 6 años después es un fracaso. Fontes do Executivo admiten en privado que puido ser un erro non enviar o titular de Interior ao funeral dos 2 axentes mortos en Huelva. Han fallecido en un acto de servicio, no queda ninguna duda. Os outros 2 compañeiros feridos evolucionan favorablemente. O presidente do Goberno, Pedro Sánchez, reunirase co Papa antes de que o Santo Pai inicie a súa viaxe a España. O encontro producirase o 27 de maio no Vaticano. Será a primeira vez que coincidan desde o inicio do seu pontificado. León XIV visitará España entre o 6 e o 12 de xuño. En Gran Bretaña, a dimisión do ministro de Sanidade abre unha fonda crise no goberno de Starmer e no Partido Laborista. Ca súa renuncia, Wes Streeting cuestiona abertamente o liderado de Keir Starmer e podería postularse como seu sucesor. Londres, María Sabarís. Si unha dimisión que por un lado engade presión sobre Keir Starmer, pero por outro agranda a crise dentro do Partido Laborista. A pesar desta saída de peso, moitos partidarios do primeiro ministro saíron hoxe públicamente na súa defensa salientando que o cambio sería un erro, que iso traería caos e inestabilidade ao país. Na súa dura carta de dimisión, o xa exministro de Sanidade, Wes Streeting, acusa ao primeiro ministro de falta de visión política, de non saber guiar ao país con decisión e de non asumir as súas responsabilidades. O que non di é se, tal e como se especula, lle vai disputar o liderado do partido e do goberno a Starmer, que insiste en non dimitir e di que vai loitar por manterse no cargo.
Os Estados Unidos e a China suavizaron tensións no primeiro cumio bilateral entre Donald Trump e Xi Jinping. Con todo, o líder chinés advertiu que as relacións dependerán de Taiwán e avisou que a xestión da illa pode levar a un conflicto entre as dúas potencias. Os líderes das dúas superpotencias mundiais encontráronse cara a cara en Pequín na primeira visita dun mandatario estadounidense desde 2017. Donald Trump foi recibido con alfombra vermella por Xi Jinping na praza de Tiananmen, aos pés do Gran Palacio do Pobo, reservado para as grandes ocasións políticas. Con numerosas frontes abertas durante anos e tras a recente disputa comercial e arancelaria, os dous líderes coincidiron na necesidade de estabilizar as súas relacións, ser socios e non rivais. Pero Xi Jinping deixou clara a liña vermella da China. Taiwán, un dos puntos quentes do planeta que Pequín considera parte irrenunciable do seu territorio e a que os Estados Unidos leva anos prestando axuda militar. O líder chinés advertiulle a Trump que as dúas potencias acabarán en conflito se hai unha mala xestión da cuestión taiwanesa. Sobre Irán, ambos mandatarios coincidiron en que Teherán non debe ter armas nucleares e na necesidade de reabrir canto antes o Estreito de Hormuz para evitar que o conflito golpee a economía mundial. Trump invitou a Xi Jinping aos Estados Unidos o 24 de setembro. Mentres, en Cuba, sucédense as protestas despois de que se esgotaran todas as súas reservas de combustible. A illa non ten capacidade para xerar electricidade, marcando un novo récord de apagamentos. O 70% do país quedou ás escuras. O ministro de Enerxía recoñece que están nun estado crítico. Ante esta situación, Cuba amósase disposta a escoitar a oferta de axuda humanitaria dos Estados Unidos por valor de $100 millóns. Nun contexto enerxético tan difícil pola guerra de Irán, Repsol garante a suministración de queroseno en España. A compañía realizou un investimento de 1.500 millóns de euros para cubrir o repunte de consumo que se pode producir no verán por mor do turismo. Repsol afirma que teñen un excedente de ata o 25% e que refinerías como a da Coruña teñen un papel clave nestas reservas. Podemos suministrar todo lo que nuestros clientes necesitan y podemos tener un excedente aproximado de un 20-25% respecto a esas necesidades. Porque hemos aumentado inventarios fuertemente, hemos cambiado logísticas, hemos cambiado procesos de producción, fundamentalmente en dos refinerías que por su hinterland, Bilbao y Coruña, pues digamos, tienen menos entornos de vuelos que lo que pueden tener otros hinterland como es el Mediterráneo y por tanto hemos invertido para cambiar la operación. O cidadán español que deu positivo por antivirus mellora dos seus síntomas. O home de 70 anos segue estable na unidade de illamento do Hospital Gómez Ulla de Madrid. Non hai novidades no estado dos outros 13 españois en corentena e que a partir do luns poderían recibir visitas. Segue preocupando o estado da paciente francesa que permanece moi grave nun hospital de París. Segundo o último parte de Sanidade, o español que deu positivo por antivirus, un home de 70 anos, segue estable na unidade de illamento de alto nivel do Gómez Ulla. Aínda ten síntomas como febrícula ou dificultades respiratorias, aínda que o seu estado mellorou nas últimas horas. Noutra planta seguen os outros 13 españois do Ondius. As súas familias están enviándolles paquetes con enseres e alimentos. Se as probas do domingo volven dar resultado negativo, a partir do luns poderán saír dos cuartos e recibir visitas. O mesmo lles pasará ás dúas mulleres en corentena en Barcelona e Alacante que compartiron avión cunha das vítimas do antivirus. A que segue en estado crítico é a muller francesa de 62 anos ingresada neste hospital de París. 22 compatriotas seus en corentena deron hoxe negativo nas primeiras análises, igual que os 26 viaxeiros e tripulantes do Ondius de varias nacionalidades que foron os últimos evacuados do cruceiro cara aos Países Baixos. A raíña referiuse á crise no cumio iberoamericano de ministros de saúde. La salud es un asunto global, lo ha demostrado la pandemia, lo está volviendo a demostrar el antivirus. O director da OMS publicou hoxe unha carta de agradecemento ao pobo de Tenerife. Tedros Adhanom fala dunha operación complexa que se executou, di, de xeito impecable. Outro cruceiro afectado por un gromo, o de norovirus que está en Francia, non fará escala en Ferrol, así o aseguraron fontes da autoridade portuaria ferrolá. O buque permanece atracado en Burdeos a causa dun episodio grave de gastroenterite que provocou xa a morte dun pasaxeiro de 90 anos. 50 viaxeiros teñen síntomas e por iso están confinados a bordo. O resto xa puido desembarcar.
O Ambition tiña previsto facer escala este domingo en Ferrol e dai seguir ruta cara a Xixón e Bilbao. E temos novidades no caso do home que apareceu cheo de sangue nunha cuneta da autovía do Morrazo esta mesma semana. O xuíz decretou o ingreso en prisión de 3 persoas por secuestralo na Praza América de Vigo, canda outra vítima máis que foi localizada en bo estado. O home dera datos do coche aos axentes. A policía identificounos e investiga agora os feitos. A agresión podería estar relacionada cunha suposta débeda económica. Os veciños de Perves en Miño van ter que agardar ata despois do verán para circular pola estrada que se afundiu cas chuvias deste inverno. Hai preocupación nunha zona que durante as vacacións multiplica a súa poboación. Patricia Vilar. Sí, un deslizamento de terra obrigou en marzo a cortar esta estrada de P4803 que une Miño con Perves e case 2 meses e medio despois sigue así, pechada, e ademais así vai seguir tamén durante todo o verán nunha zona con moitísima afluencia turística neses meses. O motivo é a complexidade das obras para solucionalo, porque o deslizamento non lle afectou só o firme desta estrada, senón que lle afectou tamén a terrenos e casas na ladeira. Despois de facer un estudo, a Deputación da Coruña, que a titular desta estrada concluiu que para estabilizar a ladeira fará falta, entre outras cousas, construir 26 columnas de 30 metros de altura e un investimento que superará o 1.000.000 de euros. Zara volve facer historia e destrona a Nike como a marca de moda máis valiosa do mundo. O buque insignia de Inditex supera por vez primeira a firma estadounidense nunha lista liderada por Google en a que cada vez ten máis peso a intelixencia artificial. Zara acada un valor superior aos 37.500 millóns de euros, un salto que confirma o seu peso internacional. É a única compañía española entre as 100 marcas máis valiosas. Tan só no último ano revalorizouse un 18%. Santiago celebra hoxe o Día Grande das Festas da Ascensión. Se cadra a máis popular e familiar da comarca compostelá. O día por momentos non acompañou, pero malia iso a festa non decae. Xoel Rodríguez. Pois durante todo este xoves as rúas de Santiago e particularmente tamén esta carballeira de Santa Susana na Alameda estiveron, así como poden ver, cheas de xente. Moitos deles son veciños de aquí de Santiago, tamén estudantes, turistas e algúns peregrinos que quedaban sorprendidos precisamente co bo ambiente que loce a capital. Xente que gozou durante esta xornada do polvo, das atraccións e tamén da música. Concertos que continúan desta hora con Mondra na Praza da Quintana ou a Orquestra Marbella a partir das 10 aquí na Alameda. Por diante aínda varios días de festa para gozar tamén, por exemplo, de algúns dos seus atractivos como esta nora de 54 metros de altura. A cultura picheleira é rica en refráns relacionados con este Día da Ascensión. Unha herdanza popular que sobre todo fala do tempo pola nosa relación tan forte co agro. Este xoves non é un xoves calquera. 3 xoves hai no ano que brillan máis que o sol. Xoves Santo, Corpus Christi e o xoves da Ascensión. O refraneiro fala dun día singular, que este ano non é especialmente luminoso. E iso tamén trae consecuencias que case todo o mundo coñece. Se chove o día da Ascensión, 40 días de agua son. Os refráns vinculan a festa religiosa co tempo e a súa influencia no agro. Que se chove día da Ascensión, millo si, ervellas non, que vai haber millo pero fabas non. Polo clima, porque se chove e está mal tempo, pois para nacer o millo e fabas, que agora este mes é época de sembrar, pois non evolucionan igual. Tamén se di que na Ascensión 3 días de carne e 3 non. Hai nos que non saben de refráns e hai quen ten unha idea aproximada. Na Ascensión chove un día así e outro tamén, que o he inventado eu. Píllasme, a verdad que non me sale, Con refrán ou sen el, a Ascensión é unha festa popular e ben arraigada en Santiago. Eso non hai refrán, pero bueno, deso, para comer non vai faltar refrán. Outro clásico da Ascensión é comer os churros no Paradiso, un local senlleiro que se prepara para abrir de novo. Hoxe escenificouse o traspaso do propietario de toda a vida, Agustín, ao novo, Eduardo. De neno, Agustín quería ser cura ou taberneiro e agora, de xubilado... Habemos papa!
Fai bromas desde o balcón cos clientes de toda a vida para anunciarlles que xa hai remuda no Paradiso. Despois de toda unha vida de dedicación a un dos locais máis emblemáticos de Santiago, o propietario leva 4 meses recollendo e espantando os turistas que cada 5 minutos intentan en van tomar un chocolate nun local pechado. Eu creo que trae xa a referencia do Paradiso. Pechado por pouco tempo, porque Eduardo está case listo para tomar a remuda. Sí, mucha responsabilidad porque Agustín durante muchísimos años lo hizo muy bien. Entonces, claro, ahora hay que hacerlo igual o mejor. Eduardo Molina ten longa experiencia como hostaleiro, pero sabe da importancia de coidar os detalles da bella forma de facer. Xa ten o secreto do chocolate, pero non só. Agustín va conmigo para todos los sitios. Vamos a la ferretería, vamos a buscar mandado, vamos a hacer todos los recados, buscamos la misma pintura, porque queremos mantener la misma esencia, todo igual. Hai moita xente que di que o verde de Santiago, este non é o verde de Santiago, este é o verde Paradiso, que foi unha mezcla de pinturas que fixemos, foi o ideal para poñer aquí. Un bar patrimonio decorado por Ventura Cores, fundado en 1976 por un emigrante retornado de Cuba e que está a piques de deixarlle o temón a un migrante cubano con antepasados galegos. A menos de 3 meses para a eclipse total de sol do 12 de agosto, na Coruña os hotéis están 80% para esa data. A anticipación nas reservas tamén se rexistrou nas vivendas de uso turístico da cidade. As previsións son de cheo total. Na Coruña, unha das zonas máis privilexiadas para a observación de eclipse, as reservas en hotéis acadan xa o 80% e agardan unha ocupación total pro 12 de agosto. Sí que podría ser porque se dan todas las características, como te comentaba, está el eclipse por un lado, son las fiestas de la ciudad y es el mes por excelencia del vacacional en nuestra ciudad. Ocupación case total tamén nas vivendas de uso turístico da cidade. A xente foi moi previsora e moitos veñen ademais por máis dun día, veñen aproveitan a semana, veñen coa familia. O interese por este fenómeno astronómico é tal que as ópticas levan meses vendendo lentes para eclipse. Las vendemos desde Navidad más o menos y cada vez la gente está más concienciada y quiere ver el eclipse de forma segura. Son lentes especiais, teñen que estar homologadas e cumprir coa normativa. Se as gafas non son homologadas non se pode mirar ao sol porque pode queimar a retina. A verdade é que as gafas en situ do proceso non sei como se usan. Pois, por exemplo, se habitualmente usamos lentes para ver, podemos colocalas por riba. A eclipse é unha ocasión única e a expectación é máxima. Aínda non sabemos onde velo, pero a nosa intención é velo. Intentaremos buscar un lugar apropiado. Sí, yo sé dónde lo iría a ver, en el Xeixo Branco, que está en Mera. Planificar con antelación para non perder a que será a primeira eclipse total de sol visible desde Galicia en máis de 100 anos. O Hospital do Salnés cumpre 25 anos. A súa posta en funcionamento cambiou a vida de moitos enfermos da comarca, evitándolles desplazamentos. Alfonso Rueda dixo que este centro é un exemplo do éxito do modelo comarcal. Hai un cuarto de século o hospital iniciou a súa andaina coa apertura das consultas externas e hoxe en día é un exemplo en moitas áreas da atención sanitaria. O Hospital do Salnés empezou a ser referente en distintos ámbitos: o parto natural, a xestión de urxencias, cirurxía ambulatoria, estancia media hospitalaria. Xa non éramos un pequeno hospital nunha esquiniña do Salnés. Éramos visibles e recoñecidos. Rueda destacou o compromiso coa medicina de proximidade. O hospital permite que máis de 75.000 veciños do Salnés sexan atendidos preto das súas casas. Cando botaron a andar os hospitais comarcais, que era tanto como creer nunha sanidade en sitios máis pequenos, pero co mesmo nivel de profesionalidade como mínimo que había nos grandes hospitais, eso foi unha aposta complicada. E era tanto como decirle a xente, aquí se dixo tamén, que non tiña por que desplazarse por sistema e sempre para todo para recibir certos servicios. Dende a súa apertura, o centro triplicou o número de traballadores ata chegar aos 500 profesionais que prestan servizo na actualidade. A nosa podería ser a última xeración en presenciar un dos seres máis fascinantes da natureza, un insecto case máxico, os vagalumes, tamén alcumados cociñeiro, lucecú ou vella do caldo. As ameazas son o uso de pesticidas, o cambio climático e, sobre todo, a contaminación lumínica, porque as femias prenden esa luz para atraer os machos, e se hai un exceso de luz, non se ven. Oxalá moitas noites de verán escoitando os grilos e atopando vagalumes. Ata mañá.